El poemario Auga Mansa preséntase como la mirada más madura del escritor Xosé Miguel Suárez, onde abordan sin complexos los tópicos más representativos de la literatura universal, escapando de la vacuidad de una modernidad superficial, con una multiplicidad estilística más fonda que efectista. Una obra con la que este investigador de prestixio confírmase como la figura más importante de la literatura en gallego asturiano. Corres na praia, véxote de lonxe, rebrincando na barba del auga, fendo guiñadas aos golpes de mar que morren na beira, escapando dellos, burlla inocente, deixándolles llamber na máis as pisuadas lixeiras dos teus penquíos. Quen me dera, condo medres, que así de ben te safaras dos golpes, gafos verdad, eso sí, da vida. En Auga Mansa presento unha trentena de poesías que fun escribindo nestes últimos anos. Había xa 10 anos que non publicaba Amiga de Poesía e daquella pensei que non se me ia presentar a necesidade de volver a escribir, dábalo por unha etapa, como unha etapa zarrada da miña historia literaria, se pode decir. Pero, bueno, hai uns poucos anos deume outra vez por escribir e o resultado deso é Auga Mansa. El título trataba de dar a entender unha idea de tranquilidade, de sosego, que parecíame que se correspondía ben con unha etapa da miña vida daquella, pero, bueno, al cabo non conseguín ese tono que eu buscaba al principio e penso que quedou un libro moito máis variado. El feito de que eu escriba en gallego asturiano evidentemente supón un compromiso coa miña lingua, coa miña familia, coa miña xente, coa miña terra. Eso é clarísimo e ademais non se pode negar porque forma parte da miña identidade como persona, como individuo, non? Eso non quere decir que despois todas as poesías de Auga Mansa teñan ese peso ou esa temática, non? A realidade é que el que eu buscaba en dalgúas das poesías era tentar de entender ou ao menos poñer no papel esas sensacións que che produce el recordo da terra ou a volta á túa casa, que al cabo, como acabo de decir, forma parte da miña biografía porque eu marchei de moi pequeno desa terra e non volvín máis que nos braos. O sea, que iso ten que marcarme tamén nel meu xeito de entender esas cousas, non? Penso que el peso maior del libro eu poñeríalo nel propio uso da lingua, el propio feito de traballar con esas palabras que ten tan pouca tradición literaria, pois dalle un motivo un aliciente máis al que estou escribindo e para min escribir nesa lingua é como abrir un camín novo, non? Doulle moita importancia al traballo coa lingua, al ritmo, a traballar coas aliteracións, con os sonidos, porque todo o que fagas novo ten sempre tamén esa sensación tan agradable de explorar terras novas.